Ola, son Ana Blanco Lema e nestes momentos estaríamos na 30ª edición Mostra en Encaixe de Camariñas. Estou moi triste porque non se pode celebrar polo COVID-19 e agora estou facendo un labor para unha corbata para regalarlle a meu pai. Tamén me gusta facer labores para regalarlle a toda a miña familia e tamén para poñer na miña roupa que desfilo en Pequén Caixe. Boto moito de menos a mostra porque me gusta moito desfilar, estar cos voluntarios, falar cas palilleiras estranxeiras e andar coas miñas amigas. Por aquí deixo-vos un vídeo coas imaxes da mostra. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm